Moi boas tardes e benvidos. Imos cun pequeniño adianto do que imos ter esta tarde aquí, no programa Viva as Tardes. Vainos a visitar Teresa e José Luis, que é un matrimonio que din que non poden vivir sin os seus fillos. Vaya, hai xente que os quere botar fora da casa. Claro, e outros que non hai maneira. Está connosco hoxe tamén un home que ten un apelido moi evocador, César Bonilla. Ai, como me sona a comida, Yoli, sona pa comida. Aperitivo, aperitivo. Temos a Monse tamén, que ten un vicio que está composto por millóns de pezas pequeniñas, pequeniñas. Eu non sei que vicio será ese. Ui, eu xa estou pensando en algo. A ver, que me trae aquí, que non sei. A cousas de Quique, entón. Sí, cousas de Quique, bueno. Sabes quen vai estar connosco tamén? Que? Lolenca. Unha muller. Temos moitas historias deste tipo de xente que reconduce a súa vida. Era abogada, decidiu pechar o despacho e cambiar radicalmente a súa vida para dedicarse a súa afección, que era a restauración de mobles antigos. Pois me parece estupendo. Pois imos comezar dentro de pouquinho. Vaya cambio, non? Pois sí, pois sí. Pois estén atentos, queden connosco, porque dentro dun cachiño comezamos. Volvemos. Bueno, pues ya estamos aquí, mirad que rapidiño. Por cierto, Pili. ¿Qué? Ti que tes fillas, ainda son pequeñas. ¿Ti estás temendo ese momento no que se independicen e queren marchar da casa? ¿O estás desexando que chegue ese momento en que se xan xa independentes totalmente? Vou a cantar claro, Yolanda. Canta, canta. Vou a cantar claro. Creo que pa que se independice vai me costar telita, telita, telita. Porque tanto unha como a outra teñen mamitis e papitis. Creo que lles vai costar moitísimo marchar da casa. Espérate, non serán máis ben os pais, o pai e a nai, que teñen fillitis? Tamén, tamén temos fillitis. Sí, sí, moito, moito, moito. Pero non, son moito de papá e mamá. Son moi caseiras. Claro, e hai algúns que xa queren independizarse xa, e hai uns papás que tiran deles, como é o caso que vou ter esta tarde. Ah, sí? Sí, sí. É como se fora un corral. Está a galiña, está o galo e os pitiños. Ah. Maravilloso. Pois sí, así están ben habidos. Son lazos familiares, Yolanda, que duran toda a vida. Pois sí, efectivamente. Toda a vida. Pero bueno, tamén ten que correr o aire, Eso tamén é moi importante. É un marcho para que corra. Pero deso vou a falar, a ver se lle deixan correr o aire. Pois eu como unha nena hoxe. Empezo así, o galo canta, a galiña chora, porque os pitiños non queren dormir fora. Empezo, vou chamar por Teresa que me conte todo isto. Cando queiras, Teresa, ben vida. Pasa por aquí, miña reina. Que tal, como estás? Buenas. Todo ben? Todo ben. Moitísimas grazas. Senta aí, miña reina. Bueno, eu pensei que me iba a encontrar unha señora, pero vexo que ainda eres moi xoven, Teresa. Bueno. Toda guapa, claro que sí. Mira, vamos falar de José Luis. Parece che ben, empezamos por aí. Era des veciños, non? Bueno, falar uns 7 kilómetros. Bueno, pero máis ou menos. Somos do mesmo pueblo. Bueno, coñecéstevos así personalmente nunha festa, non? Nunha festa de San Antonio. Nunha festa de San Antonio. Sí. El pideuche pa bailar. El pideume pa bailar, bueno, xa. E ti que notaxe xa? Eu xa notín que era un pouquinho lanzado, porque sí. Por que? Sí, porque xa era diferente os outros chicos, xa parece que querían agarrar algo. Ai, querían agarrar. E eu, quietinho. O xa que era dos que apretaba un pouco máis do habitual. Sí, sí, xa parecía. Mira, apretaba, pero hasta aí, non? Hasta aí, sí, non, que xa se lle puñía así, es máis. Por que lle chamabas tío veterano? Porque nas minhas amigas, mas eu víamolo un pouco diferente. Sí, un pouco, xa digo, un pouquinho lanzado. Por eso lle chamaba de su veterano. Sí, sí, sí. Bueno, a partir dese baile, que pasou? Que pasou? Teresa. Bueno, él, xa, eu que sei, xa se vía que era diferente. Eu xa sentín que ese home que iba a ser o home da miña vida. Bueno. Sí, sí, él tamén. Xa desde que empezou a bailar contigo. Él digo sempre, cando si temos unha conversación de noite, ou na cama, así, él sempre di que notou algo. O xa, dime a verdade, Teresa, deixaxes que apretara todo o canto que era. Bueno, ese día no, pero despois sí. Ese día no, pero despois... Mira, esa noite pasou algo máis ou non? Sí, sí, pasou. Fomos levar a unha amiga e él xa me quixo dar un mico. E dixo, mira, me parece a min que isto vamos a terminar, Como te poñas así. E él, bueno,
muy formal, fuimos andando. Por eso era veterano, ya, ya claro, era, claro. Era muy joven, claro, claro, claro. Tenía 17 años. ¿Tiñas 17 años? Sí, él también. Él también. ¿Gustábache que fuera atrevido o molestábache? A ver, molestaba que daquela no era como ahora. Claro. Xa teus pais na casa te advertían, e ti xa non era o da hora. Pero bueno, despois bueno, co tempo... Empezaste a salir. Si empezamos a salir, xa empezamos e a... E pasou algo, que pasou? Ah, e pasou que... Pois que din embarazada. Que dache embarazada? Que din embarazada, bueno. Pero nada. E que pasou? Que pasou? A casarse. A casarse. Mira, pois pa que me conte o que provocou todo isto, vamos chamar esta tarde a José Luis, que tamén está aquí esta tarde con nós. Claro que sí. Bueno, algo así, algo así. ¿Cómo estás? Benvido. ¿Cómo estás, meu rei? Gracias. ¿Qué te gustó de Teresa? José Luis, bueno, séntate, por favor. Pienso que todo. ¿Gustouche todo, ca? Sí, a primeira vez porque... que a viste. ¿O sacáchela a bailar porque...? No, eu saquei a bailar porque, claro, éramos os chavales, saquei a bailar como se si iba a sacar a outra, pero bueno, pues, parece que me foi o bollo para alta. O sea, que foi a partir dese baile despois que xa empezaste xa, a vernos continuamente, non? A vernos continuamente, bueno, pois pues, aí empezamos unha pequena relación e hasta hoxe, pois, pues, é que hoxe sigan moitos anos máis, non? Claro, ti estabas porque... traballando, non, José Luis? Sí, eu andei un pouco tempo fora navegando, daquela, pois, me cadrara, pois, estar aquí por esas fechas de unha festa de San Antonio en Cambados. E despois marchas? E pois marcho, e bueno, seguimos en contacto por... Como seguíades en contacto? Sí, por aqueles satélites que había de... satélites había daquela, porque me parece a mí que había moi pouco. Bueno... Cal era o satélite, bueno, pues, carta, Teresa? O telegrama. O telegrama, aí vamos co telegrama. Que che de... Eran pouquiñas letras, sí. Eran pouquiñas letras, pero cando viña era unha atracción, pero claro, viña o telegrafista á casa, e todos os veciños que pasou, era el. Fixo-te ilusión, fixo-te ilusión ese primer telegrama. Home, claro, facíame ilusión, porque claro, cando eu contaba a minhas amigas era unha novedad. E sobre todo a tua nai, que che dicía? Miña nai era unha muller moi boa, nai, e tal, era como unha amiga, sempre me dicía, pero miña filla, ese home ten que estar moi enamorado, pues, para mandarche isto. E eu, claro, che de razón. Sí, de razón, mira. Entón, cando quedas embarazada? Quedo embarazada. Cando ven? Cando ven, quedo embarazada. Cando ven, quedas embarazada. Vamos, bueno. Sí, a partir de aí, pois... E que pasou? Como tomo a familia? Aí, miña nai, como éramos niños, pero nada, todo moi ben. Todo moi ben. Todo moi ben. Como foi esa boda? Contad. Foi moi bonita, pero... Foi unha boda bastante bonita, foi un 2 de abril do ano 78. Preparámonos uns días antes e tal, bueno, pois, alá, fixemos, salí nunha... un restaurante que había ali en Castelo. O sea, que planeaste la boda polo embarazo. Sí, planeamos, claro, porque senón non tiñamos pensado casarnos, nin de broma. No. No, de momento no. De momento, bueno, rapaces. Os chavales ainda, non? Éramos un chavaliño, xa falamos de eso, pero... Cantos anos tiñes ti daquela? 18. 18, e ti tamén, non? Tamén 18. E linda non nos tiña. E queria de ser sereno, esa nena. Hombre, hombre, hombre. Por supuesto, que bonena. Sorpresa foi ao principio. Ai, pero eso nada. Pero despois... Foi o máis grande que tivemos. E supoño que como xa esa chispa do amor xa estaba aí. Era o máis grande que temos. Que cocidinha... Era unha chispa grande, logo. É un chispón. É un chispón. Un chispón grande, unha chispa grande. Sí. Bueno, casastes e que? Contádeme. Bueno, casamos, éramos niños. Empezamos a gravar a vida. Ai, a boda foi fenomenal, foi moi bonita. A verdade, sí. Sei que foi espectacular, foi daqueles tempos. Daqueles tempos, sí, foi moi bonita tamén. Daqueles tempos, sí, home, habría as millores, habría as peores, pero a nosa... Me dixeronme que moi ben que hoxendía ainda recordan a vosa boda. A nosa boda ainda recordan. Que sei que hai alguén que dixo hoxendía que non houbera ido nunca máis a unha boda como a vosa. Sí, sí, sí. O sea, como de todo, gracias a Deus. Gracias a Deus, había de todo. E marchaste. Estás pa casa. Ai, sí, sí, pero... É que pasou a nanai que de bodas. Que che pasou? Ai, eso xa. Que che conteo. Contádeme aí a ver que pasou. Ai, Dios mío, Jesús. Estábamos aí tan tranquilos na casa. Non de mía ni nada, porque xa imos máis pa diante. Máis pa diante. Ah, va, vamos pa cá. É que pasou? Era meu sogro ali con un veciño que había ali, que, bueno, era bastante comediante. Pero bueno, foi un señor solteirón, pero lo hace moi ben na familia, na casa. Sí, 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 sí. E bueno, se despois da boda, pois... aquí, outro pari, e, bueno, o meu sogro, pois, se liou con ele, e máis un primo de meu sogro, que tamén era, e máis un señor que lavaba a compañía de seguro. Teu sogro quiso seguir a boda. Ana máis, así, exactamente, quiso seguir. Hasta as 4:30 da mañan. Ela ve a miña nai, ela a miña nai apertar a porta, pum, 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 mamá, que? É, meu filho, é teu pai, ainda non veu.
lo que ainda non veu. Alá collemos a móvila, que era a móvila que tiña el. Foste nos dous a buscar. Ela, como non llevas a buscar. Ai, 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 ai. Está por aí tirado nunha cunetinha. Ai, que está nunha cuneta. Nós por un lado, en busca del pa Cambados, e ele polo outro. Chegamos a casa e ele subindo por aí. Subindo polas escaleiras, polo patio grande que tiña. Tranquilo como estamos. Tranquilo como estamos agora. Viña dunha farra que... Pero, a ver, claro, ele quixo seguir ca festa. Vas con outra, e distintas. Pero foste irnos a nosa, porque nos estábamos no propio proxecto. Home, claro, estaba no proxecto. De comenzar a festa. Claro, claro, claro. Ah, que simpático é José Luis. Bueno, chegou, que chegou de primeiro? Unha nena, un neno? Chegou unha nena. Unha nena. Eso foi espectacular. Que? Nada. Contame. Eso foi a ilusión da nosa vida. A ilusión da tua vida. Amais, unha nena tan boa, tan bonita, tan... Bueno, pon unha nai. Sí, claro. Me encanta como estás falando con esa adoración da tua filla. Claro, pa min os fillos son máis grandes que temos. Fillos e netos, bueno, ela chegou, bueno, xa te dixo, non teño palabras para expresarme. Temos ela que xe, bueno... Casi foi concebida por telegrama, eh? Bueno, aí anduvo. Casi foi concebida. Temos o rapaz, que ten agora 24 anos. E tamén. Tamén. Bueno, iso xa non hai palabras. Pero temos esta tarde aquí a Silvia. Estades falando con tanta devoción. Eu quero conocer a Silvia esta tarde. Por favor, que entre Silvia. Como estás, guapísima? Hola, boas tardes. Estabas escoitando a túa nai, como en que falaba de ti? Hombre. Sí? Sí, sí. Eras unha privilexiada, sabes? Por que? Porque fochaba a boda de teus pais. Claro, eu sin sabelo. E ti sin sabelo. E sin poder contalo. Foi invitada por todos os costados. Exactamente. Eras a invitada especial. A especial. A especial. Bueno, chegou ela e túa nai está dicindo que foi a cousa máis maravillosa do mundo. Mira, como foi a túa nenez? Silvia, contame. Maravillosa. Maravillosa. Maravillosa porque tiña uns pais espectaculares e como meus pais tiñan que traballar, criaronme meus avós. Sí. E non me faltou de nada. Sempre estuveron aí todos e tuve unha niñez de xogar cos compañeros, veciños, o barrio, lo. E miña abuela aí pendiente, miña nai viña de traballar e sempre aí, que podo dicir eu? A mí non me faltou de nada. De nada. O sea, que a chegada de Silvia para vos foi... Como se fora unha culminación de todo ese amor que vos tiñades, porque falades, caímos a baba, falando de Silvia. E chegou Manuel. Bueno, eso xa foi o nova más. Por que chegou Manuel? Porque ti non pensabas ter máis fillos. Eu sempre dixía que non quería máis, eu estaba tan feliz con ela. Pero ela foi máis estudiar... Ponga aí cómodo a teu pai, queres que te poñamos cómodo? José Luis, estás cómodo? Estuve. Sí? Ela foi-me a estudiar con 12 anos para Pontevedra, e daquela non era tan... Contame. E resulta que houve unha huelga de autobuses. Sí. E ele dixenlle, Silviña, collerme un taxi e tiverme nun taxi. Se non vai te buscar teu pai, é daqui e dalá. E dixo, e eu, bueno, durou 3 días. Que de feito te vido varias veces. Claro. E durante eses 3 días, eu disse para min que se me terminaba o mundo. E dixo, non, xo lixo. 3 días sin vela terminaba o mundo? Non, non. Viña a casa. Na casa. Era con ese, non? Sí. Unha vez que non viña en ese coche, porque eu sabía que ora en autobús e todo eso. De feito, teñe pajamos nun sitio para que comera todos os días. Sí, sí. Bueno, como a tu dar nais. E eu, na depuradora, eu estaba lá, que eu non vivía. E dixo, non, xo lixo, José Luis, temos que facer outro meniño. Tanta suerte foi que hoxe dixen que iba a telo mi niño, dixoñou ela, a miña sobrinha, que é como unha filla pa miña Marcela, mandarme quitar un análise, ainda non salira claro, ai, que xa temo lo mi niño, xa temo lo mi niño. E xa temo mi niño? Xa me saleu o mi niño no análise. Anda, porque vos levades 15 anos, non? 15 anos. 15 anos vos levados. Porque iso foi programado tamén, eh? Que? Iso foi programado tamén. Non, xa que facer o plano, claro, as cousas ben feitas, ben parece. Saleu Manuel, e Manuel foi... Manuel. Manuel foi a alegría da casa. Manuel tanto... Bueno, Manuel a Manuel. Mira, Silvia, ti xa tiñas 15 niños. Tiña 15 anos. Como dixiste, tía Manuel? Bueno, emocioname. Emocionaste. Sí, sí, co irmán, sí, sí. O sea, que sodes un amor de irmán. Somos irmáns, son irmáns. Leva 15 anos. Pero casi criaches ti tamén, claro. Claro, hombre. Pero hai xente que pode pensar, como lle levas 15 anos, pois ejerceches máis de nai, non? Pois, ao mellor, en un tempo sí. Pero eu tamén me casei nova, que eras que non tuve a miña filla. El foi tío con 6 anos. E para mí, meu irmán, falamos de todo, debatimos de todo. Anda. Todo, todo. É unha relación moi especial, meu irmán. Bueno,
E chega o momento que pasa? Que agora papá e mamá que están, non queren estar sós, queren estar con Manuel, con Silvia. Sí, e con eu, por exemplo, non vivo na casa. Que non vives na casa? Vivo en Vilanova, pero eu teño que comer todos os domingos religiosamente. Na casa de mamá e papá? Na casa de mamá e papá. Hombre. Sempre, todos os domingos. Manuel vive con vos. Manuel sigue vivindo con vos. Sí. Traballa teu fillo? Claro, Manuel traballa, pero... Mi madre, é o meu fillo tamén son... Pero está con nós igual, o sea, el está igual que a irmán que está aquí, o sea... Está non facemos nada, ni compramos nada, ni facemos nada. Xa te dixo a que sea un viaxe dun día, sin consultar co rapaces, sin nada. Unha pregunta para ver a Silvia. Dime. Manuel axudou a quitar aos papás del riba ou... É que a meu pai e a miña nai non eras capaz de quitarlo de arriba. Non. Explícoche. Non son uns pais controladores para nada, porque eu tiño a miña vida, eu fago, desfago, eu chego a casa de meus pais, e sobre todo por meu pai. Si eu digo, isto para aquí, está ben feito, porque mando eu. Anda. Sí, sí, sí. Porque son o ollo dereito de meu pai. Ah. Hai que decilo. Ele é o meu. Pero mamá ten que... Non é controlar. A palabra non é controlar. A palabra é... gústalle saber que os seus fillos están ben, que os seus netos tamén, que non tiñas unha apurada, que si tens un problema que yo contes. Que yo contes. Ela é moi nai. O sea que tere, veixo que é máis de papá, non? Si, é un pouco máis de papá, pero eso día por decir. Por decir. Ao final é o mesmo. É Manuel... É máis de papá ou mamá? Manuel é máis meu. Así é meu. Manuel é máis meu. Mira, teño unha sorpresa para vos esta tarde. Como? Sí, escoita. Escoita. Hola, mamá, papá. Agradecervos que sempre estades aí. Enseñarme os meus valores. E, bueno, decirvos que vos quero moito. Que sigamos así moitos anos. Que sempre me tendes aquí, pa o que sexa. E grazas de todo, de parte de todos os nosos. Que sepades que sin vos non sería posible nada. E, bueno, adiante, que vos quero moito, e grazas por todo. Que Teresa? Un neno! Claro. Un neno! Sí. Porque a nena xa ten José Luis de lado. Claro. Ai, que me fa chorar a mí tamén, por favor. Bueno, pero isto xa de emoción, isto de... Da alegría, da alegría. Da alegría, claro que sí. Eu pa mí teño dos fillos igual, temos dos nazos. Eu tamén. Que maravilloso é escoitarvos falar. E pa mí son iguales os fillos que os netos. Pa mí, pa mí. E os vosos fillos, que maneira de falar de vos. Ah, sí, é o meu xerno, non é por falalo. Tamén. Meu xerno é un fillo. Claro, temos máis na familia. Temos máis na familia. Ahora, bueno, meu xerno xa hai 20 anos. E ese é un fillo máis. O sea que un pequeniño de injusto le baches cando casou Silvia, non? Ai, un de morrer. O baches de morrer? Ai, ai, eu... Contame. Cala a tua boca a ti, moito choramos os dos. Que pasou, Silvia? Pois eu que quixen casarme... Claro, esta é a tiña que facer a súa vida. No, tiña 18 anos, estábame estudiando en Pontevedra. Sí. Eu queria que fora enfermera. Sí. Ela tiña posibilidades. E un día xejoume, eu notaba así algo raro, este rapaz. Mamá, eu quero me casar. Como? Como? Pero rapaz, ti estás embarazada. Mamá, eu non estou embarazada. Eu sabía que non estaba, porque antes as nais controlaban. Claro, claro, claro. Eu sabía que non estaba embarazada, pero cando... Mamá, eu quero me casar. E bueno, alá arreglamos para facer a boda, pero... Pero, veu outro fillo para casa? Un fillo, un fillo verdadeiro. Outro fillo? Un fillo verdadeiro. Levaste ben con teu xerro tamén? É con meu fillo. E de feito, dixo, non importa que este adiante. Anda, espera. Eu dixo, se algún día se vos separades, non por mal, Silvia queda co piso, porque agora hai esas cousas, ti sépate que aquí tens unha habitación. Anda! Home, se é por mal, non? Home, xa, muller, sí, sí, sí. Pero iso quere decir que o cariño é mutuo totalmente. De feito está que, pois, hasta a fecha, e se siga moitos anos... Somos unha familia. Somos un, como se xa, un piñón aí, non? Un piñón. Eles, pa non ser nos pailos, é... Vivides cerca de Silvia. Sí, sí, sí. Vivides cerca, o sea, que vivides cerquinha dos netos. Cerca, 15 minutos en coche, pero sabes que é o máis importante? Que o meu home, por exemplo, quedou huérfano de nai con 15 anos. Anda. E el, cando, sabes, o típico, non? Que estás tomando unha cerveza no bar e falan das sogras, non? Sí. El di, do miña sogra, non, para min é miña nai. Anda, que... E do meu pai igual. E non é por quedar ben, pero é a realidad. E tamén pode ser, porque en vos encontrou ese cariño que lhe faltou cando ele era un neno, non? Sí, tamén ele é dado. E tamén temos suerte agora. Manuel empezou unha relación e a rapaza
También lloro la trucho, que parece que no la puxo. É igual, é igual, é igual que a Manolo. O sea, que vos iba a preguntar canto, sí. Con canta asiduidad, sí, perdón, vedes sí, aos netos, pero vedelos casi todos os días. Sí, casi. Todos os días. Casi, casi todos os días. Aquí, pobre, de que antes non vais comer a Castrelo. Bueno. Aquí vayan xos buscar en a Villanova. Home, claro. Sí. Sí, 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 para todo. E ti imagínate, Teresa, José Luis, que por circunstancias da vida... Silvia ten que marchar a traballar fora. Ah, eu creo que iría con eles, eh? Ah, sí? Ah, eu creo que sí. Non sei. Mira. Eu, a mí faiseme moi, moi duro, eh? Pola pregunta que faz, mira, sí. Estáme vindo un recordo. Que recordo? O pouco tempo de casarme, sí. Moi pouquinho tempo, falamos cunha xente, sí. Decidimos eu mal Manolo marchar para Canarias. Para Canarias. Eu pensei que a miña nai que lle daba un infarto. A meu pai tres colasos. Tres colasos. Sí, sí, isto é verdade. Sí. Mamá non foi capaz de ir despedirme ao aeroporto. Non foi capaz. Ay, no. No, no, non foi. E meu pai foi pero que me levou. Pero que ibas de vacación ou ibas para traballar? Non, para traballar. Ah, total, no. Non vamos entrar no tema porque xa leu todo sí, moi bueno, mal. Sí, bueno, xa leu vos por tanto. Ves... Pero eu que recordo, votamos os días, eu que sí. Recordo é que veu meu sogro no coche, tamén era seu fillo moi normal, pero meu pai da porta do embarque. Hasta que nos podemos despedir, como te explico, ti sabes cando mandas un fillo cun fusil pa guerra? Totalmente. Totalmente. O sea, que aquello foi un paño de un paño. Era un duro porque, bueno, estaba un encariñado co fillo. Lógicamente. Pa que entendas, xa. Son como pais. Pois eu teño máis sorpresas esta tarde. Máis sorpresas. Máis sorpresas, escoitade. Bueno. Hola, abuela e abuela. Sinto moito non poder estar aí hoxe con vos. Solo decirvos que vos quero moito, que sodes un exemplo para min. Facía falta moitas horas para explicar todo o que me enseñades, pero gracias a eses consellos e valores, sei que o día de mañán pondrei ser unha persoa de proveito. Eu e meu irmán Iker estamos moi orgullosos de vos, queremos vos moito. Que? Gracias. Sodes unha familia maravillosa. Sí, gracias a Dios, sí. Maravillosa. E ojalá sigamos, pois... Pues... Ojalá Dios lo queira. Mirad unha cousa. Houve unhas bodas de ouro aí, pero maravillosas, maravillosas. Que organizou, Silvia? Uf, moito. Todos. Organizaches moito. Todos, pero a min tocoume moita parte. Moita parte porque, claro, son a maior, entonces, por tempo, por falta de tempo de meu irmán, a min tocoume moverme máis pa aquí que pa ali que pa lá, pero encantoume. Todo. Todo. Millor a primeira ou a segunda? Ai, a segunda. Ai, a segunda, sí. Contame. Sí, eu, sí? A ver os fillos, sí? Vistes o que creastes, sí? O que fixestes, é todo, eu a... non sei explicar. Sí, non sí, sei sí. Explicar, nin, non sei dizer. Eu foi a cousa máis grande que fixe na miña vida e que facerei. A ver a familia... O sea, que te encantou. Encantou-me, a ver, os fillos foron máis grandes. E netos, é claro, o xerno, a nora, todos. Bueno, ver a familia... Xunta, esa maravilloso, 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 maravilloso. Maravilloso. Compañeros, bueno, sí, pues estuvo sí. Moi... Mira, canto tempo fai que non lle das un bico a José Luis? Ai, muller, ainda xa mañá. Vamos! Como non lle va a dar? Ai! Non sei xa contigo. É dicir, que te quero? A iso dímelo sempre. Sí. Dicho el. Ah, eu collem a bailar, estamos en donde a tarde, fomos a unha viña que eu fixen o carro, axudarme un pouco, sí. E pos a bailar comigo, eu iso non... Anda, é a ti sí que te di que te sí, quere, sí, pero sí. Ti a él... Tamén o dixo, pero di máis. Vais, é para rematar esta entrevista vais, un biquiño. Ai, sí, como non. Ai, sí, é loco. Ai, por favor. Sí, sí. E como non. Desexo vos toda a felicidade do gracias. Mundo, José Luis. Gracias. E a ti tamén, miña reina Teresa. Silvia, sigue mimando moitísimo a hombre, papá e a mamá. Eu o tesouro máis grande que teño depois dos meus por fillos. Por suposto que sí. E máis teu irmán, un saúdo a teu irmán, aos teus fillos. Gracias. E ese xenro maravilloso. Gracias. Gracias por estar aquí gracias. Con nosa gracias, tarde. Encantada. Estou mirando para ali. Podedes quedar aquí, porque creo que aquí que xa fixo das súas. Moi ben. Veume no, para o plató a xogar. Eu non entendo este home, de verdad. Quique! Pero... Como se me poda poñer xogar no medio do platón dunha televisión? É que, espera, eu non entendo este home, dime, de verdad. Que hoxe vou un pouco apuradiño, espera. Pero que trae? Espera un segundiño. É que... Pero ti como se te ocurre nun plató de televisión? ¿Qué? Ven pa aquí, acerca, echarme medo, ou que pasa? Sí, oh, sí, sí, ah, cando falas así, pues cando falas así con esa cara... Medo non, medo non. A xogar en un plató de televisión. Que fago eu neste programa? Que trae. Vou por Galiza adiante, sí. Buscando a xente que fai cousas que nos chaman moito a atención. Ah, entón isto non é cousa home, tua. Claro, non, non. Ai, bueno, sacáxeme do balido. Atopei unha rapaza sí. Que ven de preto de Vigo, de Gondomar, ajá. Que cando era pequena xa tiraba pezas da casa para que romperan, para que escacharan, ela pegalas.
Aí naceu a afección polo puzzle. Ai, deseando escoitada bueno, e vela. Isto é unha broma, que non é verdade, non yo digas porque inventei nuevo. Pero o de que fai puzzle desde pequena, iso sí. Chamas... non hombre, comer. Querías quedar mal con ela, bueno, non quero. Venga, vamos recibir. Monse, Monse, que veña, porque a cabeza que ten que ter, bueno, que si ten toda a casa la absolutamente chea de puzzles. Todo isto é, eh? Monse, ben vida. Bueno, como estás, cariño? Hola, Monse, eu vou me apartar de iso vos aí. Que me iba a convertir o plató nunha sala de xogos. Non estaría mal, pero bueno, eu como nunca sei o que esperar deste home... Vou te converter nun puzzle, vou te desfacer. E cada día montoche. Vale, non che montare o ti pero a cabeza, que é o que che fai falta. Contame, Monsiña, esta afición. Unha cousa do máis normal. Do máis normal? Sí. Supoño que desde pequeniña. Desde pequena, sí, desde moi pequena. Que che regalou o primeiro puzzle? Pois meus pais. Pois, teus pais? Sí, sí. Un pequeniño de Barrio Sésamo. De Barrio Sésamo. Sí. E non o teño, é unha pena, porque non o teño. Bueno, é que era xa de pezas era pequeniños? Non, eran das grandes, esas, sí, 20 pezas, claro, ou así. Tiña. Cantos aniños tiña? Pois era pequena, tería 5 aniños, ou así. 5 aniños. Así empecei. Bueno, e empezaste ese que? É pouco a pouco? Primeiro como un entretenimento, sí. Pois me gustando, empecei a ter algún así máis grandeciño. Estes son de cando eu era... Con 10 anos. Este, cantas pezas son? 260. Ibache decir casi 500, no. No, este de 500. Ese de 500. Sí. E de pequena, coa miña irmá facíamos así unhas trampiñas. A tua irmá tamén? Sí, ahora non ten afición. Facías trampas? Mira, temos estes, que son de cando era pequena. A ver. Teñen por detrás os números. Ah. Sí. De... Pois por si non sabíamos poñer a peza... Mira, podes dar a volta. Si veo que non quero der facelo, mira, teñen números aí. Por si non sabíamos onde poñela, pois... Tiñamos a trampiña feita. Ah, perdóname. Non pasa nada. Monse, que chacho del fixe. É un momento facelo. Xa, xa, non, porque se non poño a facelo, vinda que me caeran estas cazas, levo aquí toda a tarde. É pouco a pouco, máis grandes. É bueno, un entretemento. Ti tiñas amigos para xogar con puzzles? Non, isto era unha afición que facía eu sola. Facías ti só, xa que non podeches nunca compartir a tua afición de pequeniña, de pequena non, co paso dos anos encontrei un mundo nestos puzzles, hai moita afición. Mira, en a tua casa, que decían? Ah, bueno. Porque claro, isto, de pequena nada. Sí, de pequena nada, xa cando foi un poquinho máis maior, os puzzles eran máis grandes, ocupaban máis espacio, a miña nai xa non estaba tan conforme. Home, lógico. Porque o mellor tiña un puzzle, pois ali uns meses, enriba dun sofá. Enriba dun sofá, e os poñías. Tiven un que me regalou un mozo, 3.000 pezas, un Guernica, o Guernica de Picasso. O Guernica de Picasso. É un puzzle difícil, porque é todo negro, gris, e eu estudiaba oposición naquele entonces, e estaba ali, estivo ali casi un ano. No sofá. Madre, un día de miña nai xa se cansou. O sea, que o vicio foi medrando, marchaches a estudar a Madrid. A traballar. A traballar. Que pasaba? Porque foches pa un piso compartido, cando eran papas máis? Con tres máis, sí, que éramos catro. Era des catro. Claro, ali eu tiña a miña habitación e o salón era compartido. Claro. E como facías? Pois puzzles pequenos, sí. Como moito deste tamaño, sí. Os fins de semana. Porque, claro, non podía deixar o puzzle enriba da mesa do salón e ocuparlle a miñas compañeiras. Ou en cachiños, con planchas de cartón e pa un lado para outro, e terminalo en dous días. E terminábalo en dous días? Sí, sí. Porque non compraba moi grandes, un de 1.000 pezas, non dous días faise. Bueno. En un rato, non me contando moito tempo. Madre mía, a mí sígueme. Sí. Porque eu estou vendo aí un que ten 18.000 pezas. 18.000 pezas, sí. E non é dos máis grandes. Eu é o máis grande que teño porque non teño espacio, pero... Mira, ainda non empezaches. Falta unha das bolsas porque sí que a teño separadas a por cores, a pequena loxística para que temos. Para facer un puzzle de tantas pezas, contame, por favor... Como empezas? Mira, o sea, casi todos empezan igual. Como empezas, si tes alguna manía para empezar? Sí, casi todos facemos o mesmo, que unha vez que abres a bolsa, o primeiro separamos os laterales. Estes laterales rectos, separamos rectos, esas pezas. Esas rectas. E despois o resto, primeiro por colores, un pouco os colores similares, e despois dentro dos colores, por forma de pezas. As pezas a veces varían a forma un poquinho, pois vamos separando e xa empezar a unir. Bueno, tres salientes, como dicha mueu, catro salientes, non? Sí, estas son de dous, tal. Estas novas son raras, este é un puzzle peculiar. Pero, sí, separándose un pouco, facemos o marco. Porque estas non son as típicas pezas. Mira, estas teñen unhas formiñas, pois, moi raritas. Non son as típicas puzzles. Claro, estes xa son puzzles de madeira, cortados a láser.
e con formas peculiares, pois un poquinho para enseñar algo diferente. Isto é maravilloso. Sí, teñen un encaixe diferente. A cámara as vexa perfectamente. Sí, son distintas. Darlle un pouquinho de emoción. Hasta agora, cal foi o mundo dos puzzles. Cal foi o puzzle máis complicado e cantas pezas tiña? Mira, sin ser moi grande, ese Guernica de 3.000 pezas foi complicado. Foi complicado. Por os colores, por as tonalidades que ten. Canto tempo che levou a facer? Bueno, eu porque tuve ese ano aí parado, porque estudiaba, pero un ano e pico. Despois sí que xa se... Axudoume meu mozo. Un ano e pico. Porque miña nai enfadouse, quise con guitarra dali, e foi para o piso de meu mozo. Mira, creo que tamén hai competicións de puzzle. Hai campeonatos, sí. Que eu xa non o sabía. Contame. Hai campeonatos. Supoño que competirías, non? Sí, sí. A ver, contame esa historia. Estando en Madrid... Pois nun periódico destes de 20 minutos, vin unha reseña que había un campeonato de puzzles en Madrid. Digo, isto teño que ir miralo. Non sabía que había. Apunteime, sin conocer a ninguén, apunteime e fun a participar, eu en solitario. E polas tardes facían en parellas, eu non tiña parella porque non conocía a ninguén, e fun mirar uns franceses, que aquilo era un espectáculo, o rápido que facían un puzzle. E aí empecé a conocer xente. Isto foi no 2012. 12. Este campeonato levaba 2 anos, creo, que facéndose. Un grupo de xente que tiña un foro que se chama Puzzles y Piezas, empezaron a xuntarse. Ese campeonato de España sigue facéndose. Nese mismo ano, 2012, formouse a Asociación Española de Puzzles desa xente que se xuntou e seguiron facendo non só eses campeonatos, que unha vez o ano en Madrid. Unha vez o ano en Madrid. Senón que, ademais, empezaron a facerse campeonatos por toda España. Hai en Málaga, hai aquí na Coruña, hai por toda España, hai campeonatos. En cantos competiches? No, eu de momento solo fui unha de España. Solo foches unha de España. Sí. Pero un pouco por logística miña da miña vida. Pero sí que me gustaría ir a máis. E logo hai encontros. Estes puzzles grandes, este non é moi grande, 18.000. No, que va, aquí no, para mí, non sabría por onde empezar. Tuvimos un encontro, hai 3 anos, creo que foi, en Valladolid, dun de 33.600 pezas. Aí nos xuntamos 100 persoas para facelo en 24 horas. Deses encontros, cando hai un puzzle grande novo... E fixos en 24 horas? Sí, en 16. En 16, que ben. Mira, tes parella, como me acabas de decir. Comparte a túa afición. Non tanto, pero sí que lle gusta. E axúdache? É máis de logística, sí. Cando vamos a un campeonato, pois se para máis pezas. Ai, acompaña, co campeonato. Cando convenzo. Ah, é que fai? Se para máis pezas. Que labor ten? Por colores. Que labor que das? El se para máis colores, se para máis formas, a logística. Ai, bueno, vale. Despois é verdade que el, moitos dos puzzles que teño, regalamos el. Sí? El, sí, o aporta iso, material. Claro. Gustalle que eu faga iso, sí, verdade que sí. É máis fácil empezar ou rematalo? Home, máis fácil rematalo cando che quedan pocas pezas, rematalo xa é a satisfacción esa de conseguino. Pero empezalo ten o seu... Porque é un reto novo. É un reto novo. É complicado, non? Sí, bueno, é máis laborioso. Hasnos de avisar cando acabes este, a mí xa me parece unha barbaridade de bolsas e bolsas que eu non sabía ni por onde empezar. Hai xente que as mistura as bolsas. Non che digo máis. Mezcla todo, as 18.000 pezas todas xuntas. O sea que máis complicado todavía, vopós. Sí. Ti mezclaloslo? No, eu non, porque non teño sitio. Se eu tuvera, igual sí. Pois que vicio máis bonito, non? É bo, e ademais é bo, é sano. Pois claro que é sano. Mira, cantos puzzles tens na casa? Bueno, eu non teño moitos, pero... A parte de Barrio Sésamo... 50 ou 60... Eu son das que non teño moitos, porque non teño espacio. Pero hai xente que ten centros. Que fas con eles? Enmárcalos? Alguns enmárcalos, sí. Desfalos gorrios a meter en caídas? Tamén. Empecén enmarcándos, colocándos pola casa, alguns... Pero cheguei un punto que xa non tiña espacio para colocalos. Entón, ou os desfago de novo, metes na caixa e outro día fagos outra vez. E cando te apetece? Claro, os que son moi grandes, e miro que non os vou a facer outra vez, gardo os cachiños. Tardas moito tempo en repetir ao mellor? Se teño material, si tardo. Porque sempre teño algún novo por facer. Claro. Pero hai algún que me gusta, estes pequenos, que o mellor teño un ratiño, unha horiña hoxe que teño libre, pois volvo a facelo, porque... Son máis complicados estes, de facer? Os de madeira? Sí. Polas formas son un pouco máis, pero tamén teñen o seu encanto, porque son diferentes. Sí, claro, son diferentes, pero supoño que é moito máis complicado con puzzle normal, non? Sí, non moito máis, pero algo máis complicado sí é porque tens que buscar esas formas específicas. Pero son moi bonitos de facer estes. A cal de todos que tens máis cariño? A ese Guernica?
Bueno, a estes primeiros teñolle moito cariño. A estes teñolle sí, porque son como empecé e entón teñolle. Pero estes non estás enmarcados. No. Están na caixilla. Sí, esos están aí na caixilla. Es que encontreinos hai pouco, porque non... Os tiña perdidos na casa da miña nai e encontreinos hai pouquiño. Hai pouquiño. Entón, igual todavía lles fago algo así de marcalos. Mira, isto é como unha terapia de relaxación. Para mí, sí. Para mí, eu astrao do mundo, a verdad. Cando me poño a facer un puzzle, pasan máis horas. Que non te enteras? Non me entero, non me acordo do malo, nin de nada. O sea, que te relaxas un montón facendo estas cosas. Totalmente. No... Si non das acabado, non te enfadas, non te estresas, non... Ademais, hai xente que só fai puzzles grandes, porque, bueno, gusta... Se teño ganas de facer puzzles, dame igual que sea un pequeno, que un grande, que estar ese momentiño aí facendo... O sea, que se vea igual, porque a mellor pode ser tamén que non se apetezca... Mira, este, facer un puzzle dunha casa. Claro, non... A mellor que irías máis a... Unha cousa máis alegre, non? Sí, eu intento elexir un pouco as imaxes que me gustan, coloridos, así... Os paisaxes, bueno, non gustame menos. Pero se teño ganas, e solo ese, fago ese. Que é o que máis se gusta? Cale a temática que máis se gusta? A mí gustame moito os mapas antigos, os mapamundis antigos gustan moito. Os mapamundis? Pero son tampouco nada fácil, non? Pero son moi bonitos, quedan moi bonitos. Xa, bueno, bonitos quedan, a acabar todos quedan fermosísimos. Tampouco buscas o que sea moi fácil, por senón, queres un pouco de reto tamén. Claro, claro, claro. Un poquinho de... Mira, vou chamar ao colega este que teño aquí no programa. A ver se me fai un poquinho, porque temos este aquí desfeito. É lo que te vai a romper algo. ¡Quique! Entre outras cousas que se poden puzlear. Eu non sei se é unha palabra aceptada ou non, puzlear. Pero nos usamos esa palabra. Usamos, ben, ben. Entón, por exemplo, eu quero puzlear isto que teño nas mans. Que, colle, rompeo, sen medo, sen medo, sen medo, vai. Sí, forte, forte. Como rompelo, tío? Sí, sí, vai. ¡Ay, un puzzle! ¡Es un puzzle! Es un libro que... A portada, contra portada... Espera, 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 déjame, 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 no pasa nada. Déjame poner esto no pasa aquí. No, que o único aviso que nos fixo Monse foi, por favor, cuidadinho coas pezas que non se perdan. Home, claro, e ti xa vas, e xa... É que da unha rabia, cando tes un puzzle, falta unha peza. Ese é a última. ¿Cantas veces pasou iso? A mí, poucas. Pero hai xente que de repente fai ese grande e falta unha peza. Dache unha rabia. Porque esa última peza é a que máis te gusta poñer. Claro, e se falta, que pasa? Hai marcas... Se rompe o que hai patada. Hai marcas que xa mandan. Ah, sí? Pero hai marcas que non xe mandan a peza sola, mandan xe un puzzle, non? Ponte outra vez a papel onteiro. O que non podo creer é que con 18.000 non sei cantas perderías, pero con 3.000, 4.000... Perderías moitas. Non, non te creas. Pero como non... Sol estar cuidado, porque, claro, sabes que fastidia moito ese momento. Pon iso como estaba. Vai no facendo, mentras que estás falando con vos. Non, lo sento, non rompas máis. Non teño nin idea. Aí non podes ter animais na casa. Cans, un gato, un gato. Bueno, un gato non sería tanto problema. Os gatos son complicados. Eu teño compañeros de asociación que... Vou me poñero a facer, pero este homem... Trepan moito, escalan. Eu non son... Rillan. Hai que saber meter aquí... Os gatos son un animal conflictivo para isto. Imos manter unha conversa así despacinho, con calma. Porque non o vai facer rápido. Entón, temos que falar de cousas para darlle tempo a Pilipón. Miro, lle maña, eh? Sí? Espera. Nácese con este don. Ti coñeces a xente que tenga paixón, pero non tenga facilidade de facelo? Non, a verdad que non. Eu creo que se vai un a facendo tamén a técnica de facer os puzzles. Ten que gustarche, claro. Se non te gusta, non aparece esa maña. Pero eu que non teño paciencia ninguna. Logo, hai xente que parece que non ten paciencia e despois relaxase con isto. Outra que lle estresa facer isto. Eso, hai de todo. Non te preguntou a edade ainda, Monse. E non, sí. De momento, non. E os cativos? Estou pensando nos cativos que o mellor son un pouco así, que non paran, que andan todo bien un lado a outro. Eu agora estou nesa fase. Estou nesa fase. Tens un fillo? Teño un neno de 2 anos. Ah, gustan os puzzles? Bueno, eu intento meterlo xa. De momento non lle fai moito caso, a verdade. Mira. Que che parece? Ademais, é que non podo dicir que é mentira, que fixemos algo raro... A ver se me vou a levar de compañeiro o próximo campeonato. Fixo de verdade. Sí, sí. O que pasa é que eu teño pouca paciencia, Monse. Sí, o mellor... No, que eu fixe de terapia. Palabra. Sí, home. Ai, xa faliu o corrompe con todo. Ni de broma. No. Veña, dale. No. Pero se en 20 segundos fixeches isto en 2 minutos aquí, ao final do programa, fascisto. Xuraríache que non sabría por onde empezar. Eu volveríame loca. Pero loca, eh? Que non sabría por onde empezar. Polos bordes. Quén é? Ese é meu neno. Ese é teu neno? Ese é meu neno. A ver... Unha foto do ano pasado. Nadal pasado. O sea, ti chamas para que faga un puzzle coa tua cara. Sí, algunhas marcas, sí. Algunhas marcas...
ti mandas la foto que quieres. ¡Ay, qué riquiño! Fas un, pides un puzzle personalizado. Bueno, estaba encantando para hacer un... Claro, es un regalo muy bonito. Estas son 200. 200 pezas. Hay desde 80, 200, 500. 200 pezas en. Sí, sí, sí. 108 minutos. Sí, en toda la semana, claro. Bueno, teño as miñas fillas que se lle dan moi ben. Sí, pois... Sobre todo a pequena, encantanlle. É moi boa, ademais. Pois encantanlle. A pequena encantanlle. De feito, teño yo sen marcaos, tipo Disney, estas cousas, sí, sabes? Sí, sí. Bueno, por aí se empeza. Claro, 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 pero si lle gusta el tique, non ten ningún. Fillos ou puzzles? De que era, teño unha irmá que fai o mesmo que fixeste por aí, o das botellas de cervexa. Asociación Española de Puzzles. Sí. Que ademais en Galicia sí, é moi sí, potente, porque é un mundo que eu descubrí que hai xente moi boa en Galicia. Hai xente moi boa, sí, estou collendo cada vez máis. É unha afición que vai increscendo, eu creo. A xente busca cousas que a relaxen, que lle quiten os problemas da cabeza, e isto para iso é moi bo. Xa mo dixo a mí, non sea repugnante, llevo a preguntar o mismo que lle preguntei eu. Teño un peche precioso. Que peche tes? A asociación vai conformándose con máis pezas para facer un puzzle cada vez máis grande. É como o programa, que tamén vai medrando en pezas. Si, ao fin o cabo, de vez en cando, ainda pensar algo, Monse. Sabes que foi un auténtico placer terte aquí esta tarde. Moitas gracias para mí tamén. Volve cando queira. Cando paga o grande. Me encanta este vicio que tes. Que cando acabes isto, que se anime a xente a facelo. Unha chamadinha que nos encantará velo. Perfecto. Gracias, Quique. A romper. Gracias, Monse. Ay, eso é que máis te gustaría, non? Este encantará de romper todo. Anda, non podo con él, Yolanda, non podo con él. E agora que veixo aí o tema das pezas, non? Que con esas pezas se fan cousas, ao fin e ao cabo, nas nosas vidas, os momentos tamén son pequenas pezas que van compoñendo as vidas das persoas. Ai, que bonito che quedou, chica! Ai, que cando estou inspirada, Pili. Ai, pois ten razón. Sabes por qué? Esta reflexión fíxena, porque imos coñecer agora a Lolenca. Sí. Ela era abogada. Era abogada. Sí, estudou a carreira, colexouse, traballou ademais en Barcelona, e tiña un bufete en Ferrol. E de repente, pois, abriu unha bolsa nova con outras pezas e decidiu que ia cambiar a cor da súa vida e poñer outras pezas novas. Oye, sabes que che quedou redondo, non? Oh, quedou che redondísimo. Pois vamos a ver este... Rompí a cabeza, eh? Vamos a ver este puzzle. Vou escoitar millormente a Lolenca a ver que nos conta. Como amañou todo ese puzzle. Pois sí, pois sí. Pili, tites algo para restaurar? Pois non digo eu da cara, a mí non me mires. Non iba por aí, Yolanda, pero sí me encanta esta iniciativa de modernizar as cousas antigas, claro que sí, por que non? Porque a veces están tiradas aí que non lle das o valor e o millor arranxando así, dando un toque moderno, pois collen calquera lá. A mí encantame, se ven as cousas que teño restaurado el, seguro que se, bueno, poñería gasmas na cabeza, pero bueno, polo menos poñe interese. Pois eso é o principal, poñe de interese, claro que sí, fermos a entrevista, Yoli. É o seguir cabelo. Patacas fritas, hainas de moitos tipos, pero as deste home son insuperables. Hoxe temos con nos a César Bonilla. Como está, César? Veña por aquí. Bebido. Anda, non me digas que me traigo as patacas fritas, que ricas. Moitas gracias, corazón. Como está? Ponémolas aquí, parece lle ben. Xa me ves, sí. Séntese aí, xa tan amable. Vale, perfectamente. Todo ben? Ben. Sí. Está feito un chaval. Bueno. Ope. Os anos non pasan. Non pasan por vostedes. Pois non, claro que non. De defendezos, conto. Mire, empezamos polos comenzos. Todo empezou cunha churrería que tiña seu pai, non? Cunha churrería meu pai, sí, pero meu avó era churrero tamén. Ah, seu avó tamén era churrero. Meu avó tamén era churrero, sí. Anda. O sea, que usted criouse xa vendo facer churros no ambiente, claro. Meu pai saleu da Mariña para poñer unha churrería. Como era esa churrería, César? Pois era unha churrería non era moi moderna, porque non era as cousas que hai agora, pero os churros eran tan bons como son agora. O sea, que traballabas de día e de noite? De día e de noite, sí, prácticamente. Meu pai saleu da Mariña, se había dous irmáns establecidos, un churría con churría Bonilla, outro con Bonilla el pequeño. E meu pai non sabía que facer, dice, Bonilla tamén. Bonilla tamén. Somos tres. Pois vou a poñer Bonilla á vista. Bonilla á vista? Á vista. Bonilla á vista. Por que Bonilla á vista? Porque ele era cabo da Mariña. Sí. E cando chegaba a barco,
perdía bote de país para barco y tal, o le daban un chinchorro, sí. Y decían, alto que va. Él decía, cava Bonilla a la vista. Ah, entonces, ¿qué dónde entonces Bonilla a la vista? Puso Bonilla a la vista. ¿Cuántos churros pensa usted que hacían allí en un establecimiento de su país daquela? ¿Cuántos te era un nene? Pero muchos churros. Muchos, ¿verdad? Era impensable. Se comienza muchos churros. ¿Cuántas churrerías llegaron a tener? Ahora, llegamos a tener 7, ahora estamos en la cuña con 6 churrerías. ¿Pero daquela? Donde nacían una churrería. Una. Y luego después había un café de verano, había un hotel Bonilla, que eso también era churrería. O sea, hotel, restaurante, churrería. Pero los tiempos fueron un poco mal y tal, y tuvimos que marchar para Coruña. A Coruña. A seguir un cochurros. Cosimos cochurros, claro. ¿Cómo ve usted ida das patacas fritidas? Pero, ¿por qué a pataca fritida es vai? Porque fue idea suya. Claro, porque... Ya no de seu pai. Yo tenía una foto ahí, que ven aquí, ¿sabes? Sí. Aquí, mira, esta foto, esta fotilla que tengo aquí. En la Plaza de Armas de Ferrol. Sí, en la Plaza de Armas de Ferrol. Mira, aquí está meu pai e miña nai. Eu estou tamén ahí, ¿sabes dónde? Na tripa de miña nai. Era agosto do 32. Agosto do 32. Eu nací en diciembre... O sea que tengo 85 anos. Claro. Anda. Cumplidos o 7 de diciembre, o mismo día que miña nai cumplía 20. Miña nai cumplía 20 anos e nacía eu, para felicitarla, xa. Ai, pues, que precoz xa era usted daquela festa. Era moi interesante. Xa. Felicita. Bueno, ¿cómo se lle ocorreu a vosted a ir a las patacas fritidas? Pero, porque vai todo unido, churros e patacas. Churros e patacas. Sempre foi, mira, ponía la vista, pon aí, sí. Churros e patacas. Sempre vai aí. Mira, pon aquí. Pero seu pai non facía patacas, César. Sí, porque... sí, facía. Ai, seu pai facía patacas. Para vender non había envases, vendían ali. Vendían ali, sí. Onde facían os churros. Claro, claro. Pero non non os comercializaban, de fábrica. Foi vostede quen empezou con eso. Eu dicen, aí, poñer un reparto e poder levar as patacas para todos os lados e tal. E non había envases. Eso, iba a dicir. Facíamos unha lata máis grande que esta, xa, sí. De un kilo, esta de medio kilo. E hacíamos unha grande que nos facían ali na Artística da Coruña, e nos facían as etiquetas en a imprenta Roel. E poníamos as etiquetas pegadas, sí. E parecían unhas latas de troca friadas como estas. Sí, sí. Daquela non se podía, che fa usted falando do ano 49. Madre mía. 49. Teño pasado noites enteiras fritindo patacas e logo collendo... E cal era o seu secreto? A moto. O secreto. Como era esa patata? Pois era pataca feita con moito cariño. Sí. Había unha pataca especial? E cortaba... Bueno, daqueles tempos sí que había unha pataca especial. Sí. Que, curiosamente, algún labrador dali da parte de Coristanco... De Coristanco. Pero facíamos... Non se podía traer en sacos esa pataca. Ai, non? Non, porque mazábase. En caixas? É como se metes as manzás en un saco e as levas nomás. Se mazan. A pataca que era tan boa, se chamabanlle a fina de Carballo. A fina de Carballo, a fina de Carballo. Nos la todos traían da Carballo e de Carnoedo, que está encima de Sada. Había ali tamén, había agricultores que cosechaban esa pataca. Mira, César, traían en unhas pases. Creo que hoxendía non se cultiva esa patata, non? Hai quen a ten, sí. Pero non foron recuperando a semilla e foi facéndose con sanguinidade, sí, sí, e se foi perdendo. Pero era preciosa. Era tan delicada, sí. Que era impresionante a pataca esa. E co paso do tempo que se foi facendo máis famoso, o churro ou as patatas? As dúas cousas. Repartimos moito os churros. Me encanta. Os churros foi cousa do seu avó máis de seu, sí. Pai, e as patacas foi cousa, sí, exactamente. Súa. E xa empezamos, sí. Con Bonillo a la vista. Meu avó, creo que sepas que non había televisión como ahora, sí. E tal. Tuvo 17 fillos. Solo? Meu avó, solo. 17? Coa muller, claro. Ah, claro, non sería... Ainda me vive un armán, menos mal un armán de meu pai. Menos me mal que había pataquillas para todos. Creo que sepas que me vive unha tía na Coruña, eh? Vive unha tía, hermana usted? De meu pai. E cantos anos ten? Vai cumplir 91. Anda. Pero claro, eran 17, era das pequenas. Das pequenas. Meu pai se quedou con 3 pequenas, cando morreu meu avó. Sí. Ou cando quedou mi viúdo meu avó. E se quedou con 3. E das 3, esta que teño na Coruña, me criei eu con ela, non ela comigo, me criei eu con ela. Pois, mire, quedaron ben as patacas. Pues está. Gracias a Dios, saliron uns 17 para arriba, entre churros e patacas fritas. Mire unha cosa, as cousas foron avanzando, sí. E usted montou unha empresa. Quedei xa, eu era... Xa quedou, pero montou... Pero o meu era ir, era a Marina Mercante. A Marina Mercante. Me examinei na Escuela Náutica
bueno, no Instituto Femenino da Plaza Pontevedra, non había escola náutica, ¿sí? Ninguna. No ano 48, da 6 de setembro de 48 me examinei ali. Porque usted encantaba de navegar. Pero meu pai me quería torcer para, claro, espera un pouco que hai que traballar, hai que axudar, e íamos de Ferrol cunha man diante e outra detrás. Claro. E chegamos a Coruña, e traballando día e noite, prácticamente, se foi construindo un imperio. Porque daquela se lle gustaba máis o naval que a churrería, ou non? Bueno, as dúas cousas, as porque sempre, cousas, sempre estuve ligado ao mar. Non me... Non son capaz de quitar de se lle gustaba máis unha ou outra. E agora me gusta moito. Sempre fui un bom buceador. Buceador? Si, sí, fun campeón galego de pesca submarina. Anda! Logo, deixei eso cando vin xa... non era, non chegaba... Xa non tiña tanto, claro, tanto pulmón, fuelle, tanto fuelle. E logo pasei a vela, e fixen... Fun a vela a Inglaterra. Creo que ainda sigue conservando un barquiño, non? Un barco non? Precioso. Sí, lle encanta navegar no bran. Cambié a vela polo motor, sí, porque, pero antes fun a vela moitos tempo. Fun a Inglaterra, 5 chalaos nun barco. Sí. Cinco chalaos, di él. Pero claro, había que estar moi chalao para ir no ano 72. Sí. A Inglaterra, un barco de madeira, con pau de madeira, e veña a Inglaterra. E alá foron. Alá foron, e chegamos. De mire, casualidade, pero chegamos. Mire unha cosa, vamos falar un pouquinho máis da súa empresa. Hoxe en día, grazas a Deus, sí, as patacas véndense, as patacas Bonilla a la vista véndense en todo o mundo. Bueno, pois ten razón, Pili, porque... En toda España, claro está, sí, pero aparte de eso son internacionais. Sí, porque ahora... Porque chegan a Corea. Chegan a Corea. A Corea. E non son tontos, non levan bolsas, levan todo en latas. Fan ali unha propaganda tremenda. O sea, co tema da lata ocorreuse a vostede. Claro, porque é onde se conserva mellor. Non había onde conservar, ou se conserva ben nas bolsas. Pero a da lata, fixémola porque era unha cousa artesanal. A min, cando fixen a primeira lata, que teño unhas fotos aí con unha primeira lata, xe, fui falando do ano... Fai 30 anos, con a lata. Con as outras latas, era o que mellor conservaba. Eu aquelas latas as usaba, deixaba dúas cheas e recollía dúas vacías para poder seguir facer a ronda por toda a Coruña. E logo, cando montei a fábrica, montei con estas latas. Con esas latas? E dicían, estás loco, fritir con aceite de oliva, en latas, parecen latas de pintura, xa, e, bueno, xa, e onde chegamos. Hasta chegaron a Polonia? A Polonia, e todo, sí. A Polonia tamén? Sí. Ali teño un neto, eu, en Polonia, ahora facendo un máster ali. Como vai ter un neto en Polonia? Sí, un neto en Polonia. A ver, escoite. ¿Cómo? Teño un... Escoite. Quería dicirche que, nada, que agora estou moi agradecido por todo o que me ensinaches e que sabes que ti es un referente para min. Teño moitas ganas de volver a Coruña e que pasemos uns diñas no barco xuntos, como facíamos cando era máis pequeno e ti me ensinabas todas esas palabras mariñeiras. Sempre me fai moita graza como se meten conmigo porque cando era cativo, en lugar de pedir unha corda, pedía un cabiño. Un biquiño, abó. Que lle pareceu a sorpresa? Unha sorpresa grande. O sea que irán palés e palés pa Polonia de patacas. Claro, onde queda iso. Que alegría, que alegría. Vale, que sorpresa. Me alegro que lle gustara. Me sorprendeu moito, ademais. O quero moito, ademais. Ahora, quen está ao frente do negocio? O César? No, está o pequeno, Fernando. Fernando. O maior jubilouse. Sí. Sí. Pois temos a Fernando, bueno, aquí esta tarde. Fernando, claro que sí, que está aquí Fernando esta tarde. Bueno, vamos a recibilo no programa tamén. Séntese se quere, César. Está me dicindo que alegría, que alegría escoitar o neto. Como estás? Fernando, benvido. Séntate aí, por favor. Como levas eso de relevar a teu pai? Porque teu pai me parece a mí que sigue indo todos os días pola fábrica. Xa te aviso eu cando o releve. O sea, que de relevo de momento sigue mandando. Facemos un equipo aí. Sigue mandando moito, cando chega por ali. O deixe caer. Sí, deixo quedar. Vou puñer a lata aquí para que se vos vexe a mellor a vos. Imos facendo cousas aí. Ben, va todo ben. Bueno. Eu quero ter a meu pai moitos anos. Ti queres ter, claro, lóxicamente. É o que fundou todo. Para ti tamén é unha alegría velo aparecer todos os días pola empresa. Todos os días, non, hai algún día que non me alegro tanto. Dá moita guerra, cando vai? ¿Eh? Dá moita guerra, cando vai por ali de visita? Vixilando todo por se hai algo fora do normal. Cónteme unha cousa que me chocou moito, César, que vostede mimaba tanto os seus empleados
que era obligatorio que fueran de vacacións. Cónteme eso. Bueno, e si non tiñan cartos, daba yo a usted. Sigo mimándos todavía hoxe, porque me encanta. Algún traballador que se jubilou, están os fillos ali traballando. Ay, que ben, es que importante eso, moi importante. Pero usted quería que disfrutaran das vacacións. Porque, bueno, unha vez foi un moi curioso. Se me foi ali á oficina e me dice, quería que se podía pagar máis vacacións. Anda. E dixen, como vou pagar des vacacións? Se está traballando, é que me fan falta, teño que facer cousas na casa e tal. E dixen, mire, eu lle presto que lle faga falta, pero usted ten que ir de vacacións, que tamén está traballando, porque eu tamén me gusta ir de vacacións. Claro. Inda que sea un 15 días ou un mes, pero me gusta ir de vacacións. O sea, que Bonilla la viste como a gran familia. No, é que é unha familia. É unha gran familia. É unha gran familia. É un dos éxitos logo de, bueno, das patatas. Xa sabes, pasa como en todas as cosas, pero si consigues facer unha familia, tanta satisfacción que vas a ver aos teus. Usted estará de acordo como a mí que, bueno, cando se mima un empleado traballa, sí, con moitísima máis ganas. A veces os empleados están tan integrados na empresa que, sí, miren, que lle parece, hai un día festivo, pues, que hai un día polo medio, porque apagar a fábrica e volver ao día seguinte volver a encendela, que lle parece, pasamos este día para o lunes e tal. Vosotros mismos facel, son eles os que se organizan, eu lles digo a todo que sí, porque para ben para todos. É moi importante. Lógico, si non, cada lógico. Un tira para cada lado, é unha atrapallada eso, e non pode ser. Mira, Fernando, hoxendía que papel fundamental utilizades de marketing en Bonilla la Vista? Bueno, o importante é que sempre estamos intentando superarnos na calidad de produto, porque é a nosa enseña. Sí. Entón, se tens que baixar o precio, baixar a calidad para poderlo vender máis barato, non é a nosa guerra. En que país de fora de España, funcionan maravillosamente ben as patatas? En Corea del Sur. No Corea del Sur. Contádeme como é eso, por que non podedes mandar as patatas que vos dé a gana? No. Eles creo que hasta poñen un carteliño no supermercado e dirán, dentro de 3 días... Sí. Habrá patatas Bonilla a la Vista. Creo que se agotan. Sí, temos aí algún vídeo que, joder, eso debe ser un montaje, porque unha cola ni que fora o roncón de non é a primeira vez que o escoito de montaje, non é nada. O sea, non se pode vender ali... Agora mesmo levan 2 containers todos os meses. 2 containers? 8.000 latas, que non as vendemos en España en todo o ano. Pero eles en 5 minutos é que as venden. Agora estamos facendo xestións co da Norte para que de tiro e eso. Para mandar latas para Corea do Norte tamén. Ah, porque estabas traballando con Corea do Sur. Claro. Ah, bueno, eu dixen ao revés. Pero bueno, ahí, si... tanto monta tanto. Si el de Corea do Norte manda comer patatas Bonilla, hai que comelas. Pois pues hai que comelas, pois pues claro, está pa, que lle regalen unha só de Corea del Norte, unhas pataquiñas, unha latiña deste, xa verás como vas, patacas. De maravilla. César, cando vai todos os días a 6 de visita á empresa. Sí, sí, sí. Bótalle moitas broncas ao fillo? Non, para nada. Non, mira, non, non, porque encontro... Bota bronca, sí. Non lle fai falta, con a mirada se lle chega. Meu pai é un crack, sempre naceu de pé, como digo eu, e tuvo moita sorte en la vida, e tamén traballou. Lógicamente. Tamén non claro. Traballou. Estará moi orgulloso del, verdad? Pili, estou orgulloso de todos. Mira, Pili, a sorte hai que buscala, eh? Hai que buscala. Hai que buscala. No, pero... Como decía un amigo meu, Dios non dá todo. Bueno, Dios non dá todo, hai que buscala. A mellor sorte que tuve o meu pai é conocer a miña nai. Que nadie fala aquí de Lolita. Lolita era un puntal grande na empresa tamén, verdad? Fai 2 anos que nos deixou. Pero Lolita... Eu non queria tocar o tema por si este teu pai se me ponía triste. Son cousas da vida, lógicamente. Un homenaxe a ela tamén. É un homenaxe a túa nai, claro que sí. De 12 a 14 horas en Bonilla. Estaba 12 ou 14 horas túa nai tamén en Bonilla. E antes levanta erguías e iban para Bonilla a desayunar. E hasta que non tomaba o café non era nada, non falaba ni nada. Non falaba ni nada. Pero aí entro a día de hoxe, entro ali e digo, onde está miña nai? Porque... Claro. Che falta. O sea, que orgullo, ten uns fillos maravillosos, non, César? É unha casa, me cae a casa encima. Cae a casa encima. Por eso vai todos os días a visitar a Fernando. Non vai ser que se queime unha pataca de máis. Bueno, a mí me dice, non ves un carallo por aquí. Bueno, pois feliz e contento está César de que a súa xeneración siga aí. Continúe que siga. Sigue navegando? Sigo navegando, sí. Anda! Sigo navegando.
O sea, este é o seu barquiño. Un barquiño moi, moi, moi... O sea, que sigue de, o Cabo Bonilla a vista, sigue. Deixei a vela para Fernando e colli un de motor, pero veces barcos antiguos, de madera, sí, de teca. Anda! Sí. É de ter que ir a que me dé unha volta. Pero unha volta cando queiras. Pois pues xa está, además, no branco. Unha volta, pero a máis invitada, que non che falta nada no barco. Coas patatillas xa me... Ali come se ve, que eso... Come se ve, bueno, si se comerá, xa sei onde teu barco. Non o vamos a decir, pero sei lo perfectamente, come se de maravilla. Bueno, maravilla, de maravilla. Con que hai unhas pataquiñas destas, a mí xa me chegou. A veces veñen a visitarte, che veñen a dicir hola, non, veñen a que lle digas, toma, pa que... Xa simpático, eh. César, moitísimas grazas pola visita. Gracias a vos. Gracias por estas patacas maravillosas que nos trouxo. Por todo. Polos churros, que estaban buísimos. Bueno. E Fernando, pues, que siga teu pai indo pola fábrica. Hombre. Así botou unha bronca de vez en cando, que íbamos a facer? Donde anda patrón, a veces non manda mariñeiro. Non me imagino que non este. É unha cousa tamén que... Quero agradecer a todos os galegos por confiar en Bonilla, en patatas Bonilla. Porque son os que nos apoian e son os que nos hacen sair fora e que nos conocen. E que siga medrando esa empresa. Dio Loqueira, moitísimas gracias pola visita. Non pode ser. Non podemos esperar. Pídelle, por favor, a Santi. Non te preocupes, eu xa teño claro, mirade. Este está empezado, este non, ese para vos, este para min. Perfecto, grazas, sodes maravillosos. César Bonilla, todos xos, aparte das patatas, churriños, e chocolatina, porque mira que menos plata. Non queríamos. Non queríamos, de verdade, estábamos... Pídelle a Santi Pañuelos, por favor. Eu casi non vou poder ni falar, porque... É que hoxe foi todo de cociña, Jolly. Oxe, onte, mañá, sempre hai cociña aquí. E o malo é agora, claro. De feito, fixe unha reconstrucción, xa que falamos con Monse de puzzles. Namoreime de Monse e da súa paixón polos puzzles. Fixe unha reconstrucción, un pouco cos churros, para que podes escoller. Mira o que fixe cos churros aí. De verdade que... Este non ten xeito, non ten xeito. Non hai manera de reconstruílo. Non hai. Bueno, Juan, que maravilla. Dices que agora está xubilado pode... E Bonilla. Pero sí, que acabo de decir que Bonilla trouxe unos churros, aparte das patatas. Mira, é unha xente fantástica e maravillosa, ademais dos produtos de primeira calidade que fan, que forman parte da nosa vida. Porque eu xa, cando era pequena, recordo Bonilla la vista. E non fostes de excursión? Ali a... Arteis, onde teñen a fábrica. Agora é super típico que todos os cativos vayan a discusión. Eu lembro de ir cando era pequeno. A ver como se fan as patatas fritas. Porque eu son moito máis pequeno. Moito máis.